A Asociación de Veciños das Conchas ven de emitir un comunicado que exixe a demisión inmediata das actuais responsables da Consellería do Medio Rural, da Consellería de Medio Ambiente e do presidente da Confederación Hidrográfica Miño-Sil, dependente do Goberno de España, por, en palabras da propia asociación, a súa neglixencia continuada, a súa falta de empatía ca cidadanía e o seu desinterese absoluto ante un problema que ameaza a saúde e o futuro de toda a comarca da Baixa Limia e da Limia. A contaminación por macrogranxas. Na nota de prensa, a asociación di, literalmente, que estas e este responsable político levan anos no cargo e o único que fixeron foi mirar por outro lado. Non propuxeron ningunha soa medida eficaz, nin amosaron vontade algunha de resolver unha crise que atenta contra o dereito a un medio ambiente san. A asociación lembra na súa nota de prensa que a sentenza que condenou a Xunta e o Goberno de España por vulneración dos dereitos fundamentais da veciñanza das Conchas é clara e contundente. Sinala que a contaminación é de orixe gandeira polo incorrecto tratamento dos xurros das explotacións industriais da comarca da Limia e obriga a ambas administracións a actuar con urxencia para protexer a saúde pública e os dereitos fundamentais da veciñanza da Baixa Limia. O pasado 26 de setembro de 2025, o Pleno da Deputación de Ourense aprobou por unanimidade unha moción que insta a Xunta de Galicia e a Confederación Hidrográfica Miño-Sil o cumprimento inmediato da sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, con data do 11 de xullo de 2025. A resposta das administracións a esta condena foi contundente. La duda, la duda, la duda. Presentaron un recurso contra a sentenza e continuaron coa simpática tradición de culpar a administración contraria de non cumprir coas súas competencias. O de tomar medidas quedará para outro momento. Iso sí, os partidos que xestionan as administracións condenadas apoian unanimemente mocións na que se insta a estas administracións condenadas a cumprir sentenzas que, pasmense, esas mesmas administracións recorren. Chámennos tolas, pero que este tipo de cousas pasen constantemente tal vez explique o porqué da preocupante desafección política. Vota o